No foi a auga o único que causou problemas no Barbanza. En Boiro, unha manga mariña sorprendía onte os veciños que se atopaban na zona de Praia Sardín. Alí provocou unha desfeita. Escenario dantesco esta mañá na zona de Praia Sardín, en Boiro, onde unha manga mariña arrancou e partiu dúcias de árbores de gran tamaño. Sucedeu onte en torno ás 4 da tarde, un fenómeno que durou apenas uns 10 minutos, pero que deixou tras de si numerosos danos. O entorno do río Coroño foi a zoa máis afectada. Unha vintena de árbores de gran envergadura foron arrancadas de raíz, pero outras foron partidas pola metade, esparcidas por toda a zoa. Había árbores tiradas mesmo no medio do estuario do río Coroño. Tamén provocou danos na liña eléctrica, deixando sen luz parte da zoa. Esta mañá varios operarios traballaban repoñendo o cableado. Afectado quedou tamén o pabillón Santa Baia, ao que o vento arrincou parte da cuberta. Foi algo espectacular, así o relata o xerente do restaurante Estrela de Mar, que viviu en primeira liña o fenómeno. Que non me din moito de conta porque estaba cos clientes, pero unha pasada, ás 4 da tarde ou así. Foi isto que se empezou a nublar todo e como se fora un tornado, unha pasada. Non se veía nada, era todo blanco. Empezou a escurecer como se fora de noite, bueno, empezou a caer agua por todo o lado. Voaron as mesas, as sillas, caeron os árbores de aí, un show. Que impresionante, veloz. Impresionante, a xente, vamos, todo o mundo mirando para fora como con cara de... A verdade é que acojonou un pouco, Pero bueno, olha, da vida que logo pasou, foi rápido. Pero esos 10 minutinhos aí foron impresionantes. Impresionantes, a verdade que non se veía nin a carretera, mira que estamos aquí ao ladinho, nin a carretera se veía. A luz foi xa luz, saltou o automático, unha pasada. Pero bueno, gracias a Dios, o que pudo ser non foi nada. Que eran uns cantos árboles e tal, e bueno, apareceu aí un arruaz aí na Praia Varado, morto. A ver, cousa do temporal, estamos en Galicia. Esta mañá moitas persoas achegábanse a tomar fotografías das árbores que daban abraiados co panorama. Sí, a verdad que sí, os que somos daqui vemos isto como que non é moi común.